Buses ateigados, beirarrúas estreitas, sen bicis nas estacións. Crees que así podemos movernos pola Coruña? Desde o BNG movemos ficha para que a Coruña avance. A mobilidade é un dereito que dá acceso a outros dereitos: emprego, sanidade, educación, lecer. Por iso promovemos un novo modelo de cidade en 5 eixos, que comece priorizando a peóns, despois o transporte público, as bicicletas e os patinetes, e, no último lugar, os coches, sen esquecer a mobilidade comarcal. Para os peóns queremos eliminar barreiras de acceso a todos os edificios públicos e ampliar as beirarrúas onde é difícil pasar. Apostamos por municipalizar o transporte público, reordenar as liñas de bus e poñer carril bus. Defendemos a ampliación do carril bici e do servizo de Bici Coruña, ademais da posta en marcha de campañas de sensibilización. O coche está mellor aparcado e por iso queremos o rescate da concesión de aparcadoiros públicos e a reformulación do servizo hora para optimizar as prazas. E como moitas persoas traballan fora da Coruña ou veñen á cidade, exiximos a mellora das conexións por bus, tren ou transporte marítimo. Move ficha pola mobilidade na Coruña en jorquera.gal/mobilidade.